Ola, que tal, como están? Benvidos unha semana máis a Estelae, o espazo de entrevistas de Correo Televisión que tamén poden seguir, xa saben, a través de Radio Obradoiro e a través do canal 27 Barbanza. Hoxe recibimos a Juan Casares, reitor da Universidade de Santiago. Señor Casares, moitísimas grazas por aceptar a nosa invitación e benvido unha vez máis a Correo Televisión. Pois moitas grazas, eu encantado de estar aquí unha vez máis. Bueno, pois imos empezar, que temos moitos temas dos que falar. A Universidade de Santiago está entre as 10 primeiras de España a nivel docente e a nivel investigador. Existe o perigo de que perda posicións, de que perda prestixio debido a eses recortes orzamentarios previstos nos presupostos da Xunta para este 2013? Bueno, un orzamento dun ano pois ten efectos, pero o problema é a tendencia. Máis importante que as variacións dun ano, o problema máis importante é que se manteñan as restriccións ao longo do tempo. E, polo tanto, a preocupación ven derivada de que a tendencia é a baixa dende hai anos, tanto que se refire aos orzamentos básicos de funcionamento da universidade como o que se refire, e sobre todo se refire á investigación, que cada vez son menos os recursos que temos disponibles para levar a cabo esa misión da propia universidade. É dicir, está vostede preocupado non especificamente por estas contas, senón en xeral. Que tamén. Porque este ano é unha baixada moi importante, xa de un punto de partida moi baixo. Falando precisamente deses orzamentos, as universidades van ter 21,7 millóns de euros menos, no caso de Santiago o recorte estímase en 9 millóns de euros. Isto como lle vai afectar á universidade? En que o van notar os seus traballadores, os seus alumnos? Pois a xente, profesores, persoal de administración e servizos o van notar porque vai ter un descenso significativo do seu salario, que, polo tanto, pois, vai ter un efecto, por suposto, nas capacidades a nivel de vida das persoas, todos os funcionarios, o persoal laboral da administración, e, polo tanto, son unos salarios que permiten vivir, pero que na medida que cada vez se fan máis pequenos, escoitamos todos os días como os produtos básicos están a incrementarse, pois cada vez as condicións son máis restrictivas. E despois, pola outra parte, é que tamén hai un descenso que ten repercusión noutros capítulos que non son soamente os relacionados co salario, e que, como punto de partida dos últimos anos é moi baixo, pequenas oscilacións á baixa obrigan a facer grandes esforzos para determinar xa onde poder reducir máis. E hai onde reducir máis? Esta é a pregunta do millón. Eu diría, teremos que reducir, porque non hai marxe de maniobra agora mesmo, non podemos endebedarnos máis, e nós temos unha débeda significativa, polo tanto, pois teremos que buscar como facelo realidade, tratando en todos os casos de afectar o menos posible o que corresponde á actividade docente e o menos posible o que corresponde ao esforzo investigador. Tanto o conselleiro de Educación, Xesús Vázquez, como vostede mismo teñen dito en varias ocasións que non vai haber despedimentos. Eu non sei se se pode ratificar nese compromiso. Bueno, pois eu me ratifico nese compromiso porque que a universidade sin o capital humano? Porque iso é o que é o fundamental. Porque a sociedade o que ve e o que espera para eles e para os seus fillos e fillas é ter persoal que os forme, que sexa garante dunhas mellores condicións de vida, e queremos
os mellores mestres para os nosos fillos, queremos os mellores médicos, os mellores enfermeiros, os mellores farmacéuticos, os mellores abogados. E quen forma os mellores de cada unha das profesións que conforman pois, a sociedade actual? Os forma a universidade. E, polo tanto, eso se ten que facer cuns recursos, e eses recursos humanos, que tamén materiais, porque cada vez máis vivimos nunha sociedade máis complexa e unha sociedade que require máis recursos materiais, pero o recurso humano, ese formador, ten que estar aí, ten que estar ben formado, e ten que transmitir ben, e, polo tanto, nós, sin capital humano, non somos ninguén. Mensaxe de tranquilidade, entón, os sindicatos, non? Malia os seus temores, que falan de despedimentos, 250 en toda Galicia... Eu o dixen, expliquei a representación sindical da universidade, xa non podo dicilo máis veces. Os medios de comunicación... Continuamente preguntando... Eu non vou a liderar ninguna operación que supoña establecemento de medidas de despedimento na universidade. Bueno, pois queda perfectamente claro unha vez máis. Unha vez máis. Volvendo ás contas da Xunta, o Conselleiro de Educación salienta un dato positivo, eu quería tamén preguntarlle por el, de que Galicia é a única comunidade que aumenta as partidas de investigación, que haberá 2 millóns de euros máis para os programas que xa están en marcha e para poñer en marcha outros novos. Vostede tamén o valora do mesmo xeito, igual de positivo? Eu entendo que o mantemento dos recursos da investigación e esa pequena suba nos recursos de investigación, pois naturalmente que vou ver o mismo que lle decía, que se mantén ou se incrementan a tendencia, é moi bo, pero temos que ter en conta que un dos principais mecanismos de produción científica das universidades son a participación en programas competitivos de proxectos de investigación. Ao longo dos últimos anos, pois as comunidades autónomas, non Galicia, sino en xeral as comunidades autónomas, deixaron de financiar proxectos de investigación. Nos últimos anos, o Goberno Central fixo unha reducción moi drástica dos recursos para proxectos de investigación. Xa nos queda o caladoiro de Europa agora para financiar proxectos de investigación. A Universidade de Santiago está a incrementar de un xeito moi notable tanto a presentación de proxectos como o éxito na obtención de proxectos por parte da Unión Europea. Pero aí tamén hai un límite que ven marcado porque somos 27 países competindo, moitas universidades en toda Europa e, polo tanto, temos un teito pois non perfectamente delimitado, pero que sí sabemos que chegado a él pois vai ser difícil ir sustituindo todo o que perdemos na propia casa con eso. Os contratos de investigación e servizos co ámbito industrial e empresarial sufriron un baixón moi notable, porque tamén tiveron que reducir os seus compromisos nese sentido. Eu penso que hai máis de unha materia pendente no ámbito do desenvolvemento industrial e empresarial do noso país, pero o que vemos é que moitos deles adoptaron unha medida dese estilo e, polo tanto, agora mesmo, tanto a investigación básica, que moitísimo, como a investigación aplicada, que tamén dun xeito notable, están a sufrir un descenso moi grande no que os lugares onde acudir na busca de proxectos. E hai outras dúas cuestións que destaca tamén a Consellería como aspectos positivos, non? Por unha banda que se incrementan as partidas para bolsas, de axuda aos estudantes, e por outra que temos as taxas máis baixas do Estado.
Ben, o debate fundamental que deberíamos de estar encadrando nestes momentos é se as universidades reciben financiación suficiente. Despois, naturalmente, que o tema de que todo o mundo teña acceso en base ás súas capacidades e ao seu esforzo a estudiar no ensino superior, nas universidades. E, polo tanto, mellorar as bolsas é moi importante nun país que sempre, e seguimos a telas unha proporción moi baixa con respecto aos países do noso contorno, e máis todavía cando a situación social, económica das familias está a reducir as súas capacidades. Por lo tanto, benvido sexa calquer esforzo por aumentar e mellorar os contidos das bolsas. O reitor da Universidade da Coruña, Xosé Luís Armesto, teme que este ano se produza unha taxa de abandono do 40% na súa universidade. El di que se pode achacar tanto a crise como a suba dos prezos das segundas e terceiras matrículas, mesmo a falta de máis axudas, de máis bolsas. Cree vostede que pode ocorrer algo similar na Universidade de Santiago ou non estamos nese caso? Bueno, eu penso que a Universidade de Santiago non está nese caso, pero é claro que se a cobertura das bolsas non é suficiente e a situación económica das familias segue a empeorar, se sigue a incrementarse o principal problema do país, que é o desemprego, sigue a incrementarse, pois é certo que en algún momento, pois, se non hai bolsas suficientes, se estamos en torno ao 20 ou 25%, e os países do noso contorno están en torno ao 50%, pois sí que haberá algún momento no que iso poda notarse. Pero non é a situación que eu preveo a curto prazo na Universidade de Santiago. Cree vostede que pode chegar o momento no que sexan os propios reitores os que pidan que se aumenten as taxas ante os problemas que teñen para financiarse? Esa é unha cuestión da que sempre se fala. Mire vostede, eu lle podo poñer un exemplo. Unha universidade do contorno europeo. Unha universidade pequena, moito máis reciente que a Universidade de Santiago, en torno a 15.000 estudiantes, pero unha universidade que está a facer o seu traballo moi ben, e a busco que non este moi perto para que non digan que para que non soe que eu estou a Universidade do Oulu, no norte de Finlandia, unha zoa importante da actividade industrial importante, 15.000 estudiantes, os estudantes non pagan tasas, ningunha. A universidade ten unha financiación pública superior a que temos nós con 30.000 estudiantes e con, digamos, un número lixeramente superior de profesorado e de persoal da Administración e Servizos, recibe unha financiación suficiente, ten unha financiación tamén importante do ámbito privado, do ámbito empresarial e industrial. Esa é unha situación que para unha universidade pública entendo que é ideal. Que é ideal. Pero me pongo un exemplo moi lonxano, claro. Non, pero poño un exemplo real do que eu entendo que é o ideal. Pois sí, sí que o sería. Bueno, a comunidade universitaria está en todo caso moi mobilizada en contra de todos estes recortes, pero pouco lle queda, digo eu, tanto a comunidade universitaria como os propios reitores, pouco lle queda máis que o dereito ao pateo, porque que máis se pode facer? Está sinalando quizáis o tema máis significativo, máis trascendente da problemática da crise no sistema universitario actual. E que, é certo, temos unha das taxas máis baixas de Europa no que se refire á autonomía universitaria.
sempre tivemos unha taxa baixa e estamos agora baixando moito na capacidade da autonomía universitaria. E iso claramente que distorsiona moito a situación actual. Penso que, e permítame que explique en dúas palabras o tema da autonomía universitaria. A autonomía universitaria basease nun doble xogo. Por unha parte, a financiación suficiente. E por outra, a responsabilidade. Digo, falo do ámbito das universidades públicas, onde non temos intención de lucro, onde temos unha misión social moi importante, e por iso estaba a poñer o exemplo que puse antes. Financiación suficiente. A sociedade, a propietaria da universidade, lle pon os recursos suficientes para facer ben o seu traballo. Describir ben se pode facer tamén. E despois a universidade responde a esa confianza da sociedade, que ven representada por os representantes da sociedade, neste caso o ámbito político, responde a sociedade a través de responsabilidade. Fai unha xestión responsable, bons resultados docentes, bons resultados investigadores, atende a esa parte tan importante que é a transmisión de cultura, porque quedarse co saber dentro da universidade non conduciría a ningures, e, polo tanto, esa importancia de que a sociedade confía na súa universidade e lle dota de financiación suficiente, e a universidade responde, sendo moi cuidadoso co gasto, promocionando aqueles que o merecen, creando incentivos para esa promoción e xerando, digamos, a cultura do esforzo como o mecanismo da promoción, dando os mellores resultados de investigación, de transferencia de tecnoloxía, de apoio á sociedade do contorno máis próximo a ela. Esa relación biunívoca da administración pública apoiando, dando confianza á universidade a través de que a universidade poda dispor de recursos financieros suficientes, e a universidade respostando con responsabilidade. Iso é o que fai que o sistema funcione ben. Hoxe falamos de situacións ideais, non? Pero que non se produce, non? Porque eu estou a poñer un exemplo do ámbito da Unión Europea, dun ámbito, digamos, non dunha das grandes cidades de Europa, nin das grandes cidades de España, sino dun ámbito poboacional baixo, que fai un esforzo de traballo tanto docente e investigador moi similar ao noso, e que se atopa, pois, digamos, capaz de levar a cabo esta relación da que falaba, moi satisfactoriamente. Non pensa que lle tocou ser reitor nun momento moi complicado? Pois sí, pero é unha honra ser reitor da Universidade de Santiago en calquera momento. Unha grande honra. Outra cuestión da actualidade pola que me gustaría preguntarlle é ese informe que o ministro José Ignacio Wert encargoulle a un comité de expertos, un comité de sabios, con ideas para intentar mellorar o sistema universitario. Hai moitas conclusións, pero por empezar por algunha cuestión concreta, o que atinxe os reitores, non? Que eses sabios propoñen que poderían ser elixidos por un consello no que estarían as comunidades autónomas, e esta sería unha novidade, e aí volvemos ao tema da autonomía universitaria tamén, do que antes falábamos, e tamén os reitores terían tamén moitos poderes, porque elixirían tamén eles os decanos, non? Algo que agora non ocorre. Bueno, empezando por aí, que lle parece esas suxerencias? Mire, é un cambio de modelo. É un cambio de modelo que ten
unha carga ideolóxica determinada, e vostede incidía claramente modificar sensiblemente a situación actual. O informe ten moitas das cousas que se ven no noso contorno europeo e máis internacional. E, polo tanto, é un documento, penso, de traballo que se poñen en riba da mesa, pero, dende o meu punto de vista, non está correctamente enfocado. Porque, por o tema que decía vostede, o punto de partida debería de ser como acadar esa relación de confianza mutua entre a sociedade e as universidades, mantendo o tema da autonomía universitaria. E non vai por aí a cousa. E non van as cousas por aí, non. E lle vou dar, pois, a miña visión. A miña visión é que a Constitución española, que é unha Constitución nova, ten 35 anos escasos, aparece reflexada a singularidade de que a institución máis antiga que temos en España, que a universidade, debe de gozar dunha autonomía. E aparece recollida ali, e a mí me parece que non é de casualidade. Aparece recollida ali porque esa comisión que chamamos os pais da Constitución, temos dúas persoas que teñen unha visión ideolóxica moi diferente, pero que son dous grandes universitarios. Un chamase Gregorio Peces Barba e outro chamase Manuel Fraga Iribarne. Os dous na comisión e aparece a autonomía universitaria, porque entenden que esa institución que leva tantos anos sendo o fío conductor dos cambios da sociedade, todo o demais muda, pero as universidades siguen estando ali cos seus altibaixos e os seus períodos cíclicos dentro da súa vida, e que é necesario preservarlo. E por eso se pon na Constitución española. É necesario que, para que a universidade siga tendo esa capacidade de actuación lonxe dos debates políticos do día a día, das ideoloxías, de todas estas cousas, é necesario preservar o concepto e dicirlle a todas as cidadás e cidadáns do país: atención, a universidade ten que ter unha autonomía propia. Debe de cuidarse ese aspecto. Para min non é casual que estiveran estas dúas persoas cunha vocación de profesor universitario, de respeto e de cariño á universidade como tiñan os dous, moi implicados coa universidade, e que apareza reflexado na Constitución española. E, polo tanto, a min paréceme que obedece, e eu comparto totalmente, que esa debería de ser o punto de partida do informe. E despois, sinalar dous capítulos. O tema da financiación, que aparece mesturado con outras cousas, que tamén é importante, pero eu penso que dun xeito moi ideal. Debemos dir o 3% do PIB. Pero se non chegamos ao 1% nestes momentos, e cada vez estamos a separarnos máis de 1% hacia baixo. É dicir, aparece aí mesturado. Digo que as ideas e as cousas que ali aparecen son discutibles e razoables. Eu non estou dicindo o contrario, pero o punto de partida para min non é o correcto. E despois a responsabilidade. Exixamos á universidade as promocións, as mellores, os profesores cun capital docente e investigador moi notable, que temos que mellorar neses aspectos, e que levamos solamente 30 anos imbuídos da idea da investigación. E neses 30 anos avanzamos moitísimo, queda moitísimo por facer. Pero eu creo que non se pode perder algunhas destas características.
Pidolle a resposta moi breve porque estamos xa pechando a entrevista. Neste informe tamén se di que hai exceso de títulos, de titulacións en España e exceso de campus. Vostede cree que é algo que tamén afecta a Galicia? Mire, eso, bueno, naturalmente que afecta a todos. Eso non foi froito das universidades. Foi precisamente froito dos intereses puntuais nun momento dado da clase política. Agora mesmo poderíamos ter un catálogo de títulos, como sempre tivemos, e hai un momento dado que a clase política decide que non teñamos catálogo. Non é que as universidades o buscaran, forzáronnos a romper cos catálogos e non hai tantos anos. Hai 6 anos que sacaron os catálogos para as titulacións de Bolonia. E claro, o que non se pode decir é sacamos o catálogo de titulacións e despois decir saen moitas. Pois claro que sí. E despois teño que insistir que os temas dos campus tamén é discutible, porque permitiron a xente acceder máis facilmente ao ensino superior. O tema da especialización, pois probablemente foi un tema o que nunca se pensou, porque o importante era subir o nivel, e penso que se fixo no ensino superior en España. E, polo tanto, esa cuestión de especialización, o que non pode ser é decir, todo feito ata o de agora neste ámbito importante, e todo feito neste ámbito o eliminamos. Tampouco se pode facer. Bueno, quédame moitos temas polos que preguntarlle, pero o que non me quedan son minutos de entrevista, así que vai ter que volver en outra ocasión. Eu non teño problema ningún porque é un placer falar destas cousas. Bueno, pois poñeremos unha cita entón e seguimos falando, bueno, pois das melloras que precisa o ensino universitario. Moitísimas gracias, reitor, por acompañarnos hoxe en Correo Televisión. Un placer, como sempre, telo por aquí. Son eu o que agradezo a oportunidade de poder transmitir a sociedade en xeral, e a sociedade galega, a sociedade santiaguesa en particular, pois o sentir do ámbito universitario nestes temas. Tan importante para a nosa cidade, por certo. Moitísimas grazas a todos por seguir unha semana máis o Estelai, que volve, xa saben, dentro de 7 días con un novo protagonista da actualidade.